As comarcas do Carballiño e o Ribeiro están o completo no nivel máis baixo de restricións co descenso de casos en Cortegada. O exalcalde Argimiro Marnotes deixa o seu posto como concelleiro do Partido Popular no Carballiño para adicarse ao seu cargo como presidente do Club Deportivo Arenteiro. Os 25 participantes do curso de formación en prevención de riscos laborais na construcción recibiron o seu diploma acreditativo. Ola, que tal? Moi boa noite a todos. se anunciou o conselleiro de Sanidad de Julio García Comesaña que o Concello de Cortegada vai a pasar a partir deste venres o nivel medio baixo. Isto supón que todos os concellos das comarcas do Carballiño e o Ribeiro estarán no nivel máis baixo de restriccións. O Comité Clínico que asesora a Xunta de Galicia na evolución da pandemia do coronavirus deu conta esta maña das novidades establecidas nos concellos galegos. Galicia sigue nesa situación de meseta estable que, que le vamos comentando con un liseiro incremento do, dos positivos e todo indica que estamos, pues, como decíamos, nesa, nesa estabilidade e isto fundamentalmente gracias ás vacinas, pero tamén gracias ao cumprimento das normas que fan os galegos e as galegas, así que, por suposto, gracias a todos os cidadanos por, por, por a parte de cumprimento que lle toca a cada un. Na nosa contorna, a estabilidade da maioría dos concellos propiciou que non ONG houvese cambios notables nas medidas que están activas. O único que cambia é cortegada, que pasará este benres do nivel medio ou medio baixo ou a mosar tendencia descendente. Ademais das restriccións, o Comité falou da campaña de vacinación das doses recibidas esta semana e da barreira dun millón de vacinas xa administradas. Pues esta semana recibimos 143.900 dosis de Pfizer, 14.500 dosis de Moderna, 5.900 de AstraZeneca e hoxe mesmo esta tarde recibiremos 7.200 de Janssen. Eh, con isto, eh, as vacinas que temos administradas ahora mesmo xa é máis de un millón, concretamente un millón 37.829, creo que é un fito histórico ter pasado xa onte mesmo dese millón de dosis administradas e agradecer neste punto especialmente a labor de todo o persoal que está sendo está facendo posible este insente traballo, nomeadamente a os profesionais de atención primaria, en de atención primaria, ben sexa nos propios centros de saúde, ben sexa nos puntos de vacinación, vacinación masiva que posibilita esta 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 consecución deste de deste cito e tamén, por suposto, as áreas sanitarias tanto os seus departamentos de enfermería e, as súas herencias, como tamén quería facer un momento especial aos, aos, aos técnicos da das subdirección, subdireccións de tecnologías de información das áreas sanitarias e tamén os correspondentes de, de servicios centrais. Eh. O Concello do Carballiño mantén seis casos activos de coronavirus e o DCA mantén un positivo. O resto dos Concellos da Comarca seguen igual, hoxe non hai ningún cambio nos datos da pandemia. A comarca mantén o número total de casos activos de coronavirus nos sete, evolución que se mantén pendente dos casos do Carballiño e San Cristobo de Cea, únicos concellos da comarca con casos activos. O Carballiño mantén seis positivos, a mesma cifra ca onte. San Cristobo de Cea mantén un positivo, cifra que se mantén dende o mércores 14. E os demais concellos, Boborás, Maside, Oidixo, Beariz, Piñor, Punxín e San Amaro, están libres de coronavirus todos os concellos están no nivel medio baixo, o que implica unha maior capacidade de servizo da hostalería, cun 50% de aforo no interior e un 75% da capacidade nas terrazas. Na comarca do Ribeiro hoxe hai pouco cambio. Mantemos 4 casos no concello de Rivadavia, 3 en Cortegada, 1 en Arnoia e hoxe en Gadeseo o concello de Avión que rexistra un caso positivo. O resto dos concellos da comarca continúan libres de casos de COVID. Rivadavia mantén catro casos activos, a mesma cifra que esta fin de semana, sendo hoxe unha vez máis o máximo da comarca. Cortegada conta con tres casos activos, os mesmos ca onte, Arnoia mantén un caso activo tamén, registrado o pasado día 23, e avión que estaba libre de coronavirus presenta hoxe un novo contasiado. Os demais concellos que quedan, Beade, Leiro, Melón, Carballeda de Avia, Castelo de Miño e Cenlle, siguen libres de COVID. Todos os concellos están no nivel máis baixo de restricións ou medio baixo, o igual que os concellos da comarca do Carballiño, aínda que Cortegada o estará a partir deste venres. Galicia segue a conter a cuarta onda da pandemia cun ascenso moderado de casos activos de coronavirus. A área sanitaria de Ourense hoxe rexistra unha baixada de casos, pero volve a preocupar a ocupación de pacientes nas unidades de cuidados intensivos. Nas últimas 24 horas, a comunidade galega conta con 174 novos positivos de COVID-19, facendo que restadas as altas os datos totais pasen os 3.048, o que amosa a estabilidade, dado que só se incrementa unha veintena de casos. A presión asistencial presenta hoxe un descenso. Temos dúas persoas menos nas unidades de cuidados intensivos, ata as 44, e 11 ingresados menos nos hospitais, ata os 174. Na área sanitaria de Uren Severín e o Barco de Valdeorras a xornada amosa unha baixada de casos activos. O hai 13 contasios novos, restamos as altas e a cifra baixa con respecto a onte en 10 contasiados menos ata os 254 casos totais. Os hospitais presentan o un incremento en cuidados intensivos. Contamos cunha persoa menos hospitalizada en planta nos tres hospitais da provincia ata as 19, pero unha máis nas UCIs ata as 10. O e hoxe a nova do día no Carballiño é a renuncia de Argimiro Marnotes, concelleiro do Partido Popular, exalcalde do Carballiño, que renuncia a súa acta de concelleiro para adicarse o seu cargo de presidente do Club Deportivo Arenteiro. Argimiro Marnotes, actual concelleiro do Partido Popular no Carballiño, deixará esta dedicación para centrarse na presidencia do Club Deportivo Arenteiro, cargo que asumiu o pasado verán dando un pulo o equipo nun momento difícil. O crecemento e os éxitos dos últimos meses, así como o ascenso á segunda federación, exixen agora toda a implicación do presidente Marnotes. Eh, convoco vos aí que hoxe para anunciar que deixo acta de concelleiro no concello do, do Carballiño Yo fago por unha cousa evidente que a nadie se lle escapa que levo dez meses de presidente de Club Deportivo Arenteiro en dez meses conquerimos un salto de categoría importante que é dunha terceira división ao que antes era unha segunda B que ora é unha segunda federación e eh, eso vai facer que eu teña que dedicarlle pois máis tempo, eh, estou seguro, non sei canto, pero sei que llevo ter que dedicar máis tempo e eh, teño que deixar de facer algunhas das facetas que na miña vida pois levo facendo, non? Foron dazoito anos dende que eu estou no Concello. Al ano 2003, máis ou menos por estas datas, eh, empezou a miña andaina como concelleiro. E foron centos de propostas, centos de acordos nos que puden participar. Tiven etapas na oposición, tiven etapas como o máximo mandatario do Concello, tiven momentos difíciles, como calquera actividade na vida, pero a vida pública dun Concello pois ten momentos difíciles. Tamén tiven momentos vos e sempre me sentín rodeados da, da miña xente, da xente que quería O Partido Popular que apostaba polo noso proxecto, A verdade que sempre foi, foi un merecedor dese, dese respaldo e teño moito agradecemento Había, Seguramente tiven acertos e seguramente tiven moitos erros Polos cales tamén aproveito para pedir disculpas de calquer erro que eu pudera ter de calquer eh, per non sei de calquer situación que algunha persoa ou alguén se sentise mm, pois ofendido ou calquer eu non sei seguramente tuben moitos erros e eh, simplemente quero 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 pedir perdón. O tivo palabras tanto para os membros do seu partido como para os traballadores do concello, tamén para os grupos da oposición dos que recalca que sempre houbo relación de cordialidade e incluso amizade. Quero agradecerlle a todos os traballadores e traballadoras do Concello do Carballiño, mentre eu estuve no Concello, en calquera dos momentos que estive, pois todo, todo o traballo feito por eles, e a profesionalidade, invitos a que sigan participando e traballando na millor medida posible eh, no se cadou no seu posto de traballo porque eso é traballar en ben do, do povo do Carballiño e en beneficio da, de, toda, de toda a veciñanza. A todas as corporacións locais de, todos os grupos políticos e colores, eu penso que me levo máis eh, amigos que enemigos en política local, eu penso que eso é bo. Eso é es bo eh, a todos eles, dende de o ano 2003 que eu participo na política local no Carballiño, a todos eles, o meu máximo respeto e o saludo afetuoso. De todos aprendín, de todos eh, tiven eh, comunicación, e eu penso que unha relación polo menos cordial, e nadie pode, poderá decir, decir o contrario. Que de... Eu durante todos estes anos pois eh, procurei facelo o mellor posible. Eu eh, sempre calquer actividade, calquer gestión, calquer cousa que puden facer dentro do concello foi sempre pensando única e exclusivamente no benestar da veciñanza en xeral e a partir de aí por eso me vou contento, polo menos satisfeito, porque intentei no. Eh, no conseguido moitas veces, outras veces habráme quedado os intentos no camiño, outras veces habrán sido mal interpretadas as miñas intencións, me dá igual, eu vou me tranquilo, eu me contento, porque sei que sempre todo o que fixen, fixen no pensando neso. E en conclusión, pois moitas gracias a Carballiño, moitas gracias a xente de Carballiño por permitirme, porque foron eles que non me permitiron estar durante estes dazoito anos pois en unha en representación con casta de concelleiro eh, no concello do Carballiño. Pouco teño máis que dálle asas palabras de agradecemento. Eu espero tamén que a nova función que quero desempeñar con máis con máis dedicación, que é a presidencia do Clube Deportivo Arenteiro sexe en beneficio tamén deste povo, como non pode ser doutra forma e que simplemente, pois eso, desexar un futuro grande a, a Carballiño. Argimino Marnotes Fernández seguirá atento como presidente do Partido Popular do Carballiño, que deixo é a miña aña acta de, de, de concelleiro para non estar tanta na, na, na visión pública como de, que che dá o cargo de, de concelleiro. Sigo nas labores orgánicas do partido e o meu grupo, o meu grupo municipal que me acompañou que, que eu pude participar del pilotado por Ricardo Perea pois todos os éxitos el sabio está está comigo, eu estou con el o grupo sigue traballando arreo para seguir facendo propostas propostas sempre positivas E a partir de aí, pois, nada máis. Repetir os, as gracias tamén a vos, os medios de comunicación. Da miña familia non vou dicir nada porque xa o saben, e non teño máis que, que pedirlles perdón por haberlles quitado tanto tempo durante estes da oito anos que, bueno, hai que pensar que eu teño fillo xa de 24 e moitos anos, pois, eu estuve en que dedicar a política e seguramente moitos anos, en, durante moitas ocasións, a toda a miña familia lle quitei moitos minutos que outra familia disfruta das, das súas. En todo caso, fixen o ca satisfacción e eu penso que así me vou tranquilo de haber feito sempre o mellor posible no meu cargo de concelleiro eh, a prol do benestar deste povo. Ricardo Perea amosou o seu agradecemento a Marnotes polos 18 anos de traballo neste concello e tamén no ámbito persoal por confiar nel e apoiálo na súa andadura. eh, mostrarlle o, o agradecemento que, que sento. E sento como, como concelleiro do, do Partido Popular, creo que o Partido Popular lle debe moito a Argemiro, son dazo oito anos de concelleiro e eh, é un traballo que, que, hai que poñer en valor. Pensar que unha persona durante dazo oito anos estuvo dedicando non exclusivamente ao Partido Popular, sino eh, ao Carballiño, penso que é unha cousa que hai que poñer en valor e eh, que eh, Esto é precisamente o que ti te referías na, na, nas túas verbas que a xente ten, tense que dar conta que si quere que o Carballiño vaya pa diante pues, ten que facer un, un esforzo e, e participar nas, nas institucións por outro lado, quero che dar o, o o agradecemento que sento a nivel personal non? E, é verdad que o sustituinte como, como voceiro do, do Partido Popular pero isto eh, para mí hubiera sido imposible sen o apoio que me mostraches desde o primeiro momento ¿no? desde o primeiro momento eh, que estou seguro que me vas seguir mostrando durante este tempo <laughs> eh, ben, eh, e eh, por último eh, quero dicir que, que, que penso que o Carballiño che debe moito ¿eh? por o teu labor o que te, te referías tanto na oposición como no, como no goberno Os 25 participantes do curso de formación en prevención de riscos laborais na construcción recibiron o seu diploma acreditativo. O Concello do Carballiño e a Fundación Laboral da Construcción fixeron esta mañá entrega dos diplomas do Curso Básico de Prevención de Riscos Laborais en Construcción e o Específico de Traballos de Albanelería cunha duración de 66 horas que se estiveron levando a cabo nas últimas semanas. Todas gracias por, por estar aquí en este acto. Eh, primeramente, agradecerlle a Fundación Laboral da Construcción a súa colaboración e desenvolvemento desta formación de carácter gratuito para todos os participantes, que sexa o comenzo de, de moitos proxectos. Eh, como non, agradecer tamén o, a, a vosa participación e que esta, que esta, que esta nova andaina pois, que vos sirva para, para moito, para intentar localizar postos de traballo, traballo e, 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 e bueno, dun, dunha maneira ou doutra. Estas accións formativas son de carácter gratuito e buscan mellorar a empregabilidade dos 25 participantes, como destacou Javier Carreiro. Rabo José Serante García. Eu creo, o que dixía o compañero Manolo, o xe máis que nunca nos temos que formar. Nos temos que formar porque eh, o que se nos aveciña, todos aqueles que non teñen unha formación van ter moi complicado entrar no mercado de traballo. Estamos falando de era xa digital, pasamos da robótica a digital, e o que non este a formado vai non ter bastante complicado. Nos, de feito, como organización, neste caso, eh, dicir que a Fundación a compón o que son asociacións de empresarios da construcción de Galicia, a nivel do Estado, do Estado, UGT e comisións. Eu, a parte de ser vicepresidente, tamén son secretario general da UGT a nivel de Galicia, da Federación de Industria, Construcción e Agro, e para min son un fanático da prevención. Vos vindes de acabar de dar un curso de prevención de riesgos laborales, ou de 60 horas, o que é válido, o que está homologado, porque hai algúns que dan cursos por aí, pero que ao final non sirven para nada. Eu espero que isto vos abra un camiño, vos abra un camiño de futuro, non somos dos que estamos dicindo que estos ben ditos que se está dicindo moito destos 140.000 millóns de euros que van vir dos fondos europeos e non estamos convencidos e así o estamos trasladando ao goberno de que a construcción ten que ser un trator fundamental na recuperación deste país e desta crisis temos que poñer en valor o sector da construcción No acto participaron Manuel Dacal, Concelleiro de emprego, Francisco Fumega, alcalde do Carballiño, Javier Carreiro Vázquez, vicepresidente do Consello Territorial de Galicia da Fundación Laboral da Construcción, Santiago Ferreiro Pérez, presidente de ACO e Antonio Pérez Jacome, vocal do Consello Territorial de Galicia da Fundación Laboral da Construcción. A marca Irisa traballa xa na súa cuarta campaña dende a súa creación, preparan lotes para o Día da Nai que se poden enviar a toda España. A marca Irisa, coa súa tenda online, está levando a cabo a campaña do Día da Nai logo do éxito das tres anteriores, a de Nadal que foi a primeira, a do Día dos Namorados e a do Día do Pai. Os 20 asociados ofrecen unha serie de produtos que se poden adquirir na tenda online por separado ou en lote. Para esta ocasión creáronse packs de produtos como Mami Pirata ou Abella Raíña. Todas as compras que se realicen chegarán ao seu destino na mañá do próximo domingo, entre as 10 da mañá e a 1 da tarde, e os envíos a toda a España serán gratuitos. Os envíos, o dixo Carballiño e encárganse os aderidos á marca e os demais lugares chegarán mediante mensaxería. A Xunta de Galicia concede a a 39 concellos galegos para mellorar ou para crear infraestructuras municipais. Entre os beneficiarios atopanse o Concello do Carballiño, de Boborás, do Irixo e Cenlle. A Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda ven de resolver as asudas para crear ou mellorar infraestructuras municipais a un total de 39 concellos galegos e por un importe global de preto de 2,3 millóns de euros. Esta liña de subvencións ten por finalidade humanizar as vilas galegas e frear o despoboamento. Nesta orde inclúense varias actuacións en concellos da nosa contorna, no do Carballiño, a humanización da rúa Mirto, con renovación de saneamento, pluviais, abastecemento e iluminación; en Boborás, a humanización do núcleo de a Vila en Pazos de Arenteiro; no Irixo, a humanización da travesía O Irixo encende a humanización dunha praza no núcleo de Laias. Rivadavia vai aprobar no pleno melloras na ordenanza de tráfico coa creación dunha zona azul de estacionamento limitado e co ofrecemento de dúas horas de parking gratuito na Alameda. O Pleno aprobará mañas sobes melloras na Ordenanza Municipal de Tráfico. A mellora contará coa creación dunha zona azul na Rúa Progreso, na parte dereita sentido ascendente, cun tempo máximo de estacionamento de unha hora e media. Crearase tamén unha área de circulación restringida en todo o casco histórico de Rivadavia. Crearánse zonas de estacionamento para residentes do casco histórico na Rúa Estramuros, Rúa San Martín, Porta da Vila e Rego de Auga. Asimesmo, aprobará aprobaránse descontos nos bonos do aparcadoiro municipal para residentes do casco histórico e aumentarase a dúas horas o tempo gratuito no aparcadoiro da Alameda. Esta aprobación será a primeira das modificacións que o Goberno local ten prevista na legislatura para no futuro poder abordar modificacións na Rúa Ribeiro, na zona da Veronza e na Rúa do Carballiño. O Concello de Castelo de Miño vai adquirir unha nave para usos municipais grazas á colaboración da Deputación de Ourense. O alcalde de Castelo de Miño, Abelino Pazos, informaba do acordo da última xunta de goberno local, polo que o Concello de Castelo de Miño vende acordar a compra dunha nave de 272 metros cadrados por un importe de 48.000 euros no lugar de Prado. O alcalde de Sinalou que dada a situación económica na que se atopa o Concello, esta operación soamente foi posible grazas a colaboración da Deputación de Ourense. A necesidade desta de nave é grande di tra lo inicio inminente das obras de derrubamento do edificio do Club Náutico, onde se empezarán as novas instalacións que acollerán a celebración no verán de 2022 da prova europea CUP de la Lionesse. O Cinecludo Carballiño Prosecta para este Venreseo o domingo o filme mexicano Nuevo Orden, filme premiado no Festival de Venecia. Esta vindeira, fin de semana, o Cine Club a película mexicana Nuevo Orden, do director Michel Franco, gañadora do Gran Premio do Xurado no pasado Festival de Venecia. En México de Efe celebrase unha fastuosa boda de alta arcunia, mentre nas súas rúas próximas vivense violentas protestas co foco na loita de clases. Dende os ollos da noiva e o dos serventes, a película segue as pegadas do derrubamento dun sistema político e o nacemento dun desgarrador recambio. Os dous pases serán en castelán, o venres ás 7 da tarde e o domingo ás 7 da tarde tamén, no auditorio municipal do Carballiño Manuel María. O novo cine de Leiro repite fórmula de éxito novamente con dobre carteleira. A película Cuñados e Godzilla versus Kong O novo cine de Leiro repite esta fin de semana os dous filmes da pasada ante o éxito de participación. Un deles é o filme Cuñados, película que conseguiu levantar a taquilla logo de dous meses pechada. Así poderase desfrutar dende o vendres ata o próximo domingo e o Luns e xoves próximos ás 8 da tarde. Outro filme que se repite tamén é Godzilla vs Kong, que se proxectará dende o vendres ao domingo e tamén o Luns e xoves próximo ás cinco da tarde. Oxe, 28 de abril é o Día Mundial da Saúde e a Seguridade no Traballo. Esta data foi proclamada pola Organización Internacional do Traballo. A súa celebración consiste nunha campaña anual internacional para promover o traballo seguro, saudable e digno. Ademais, pretenden render homenaxe ás víctimas dos accidentes de traballo e ás enfermidades profesionais. Este ano, a campaña centranse en anticiparse á crise, prepararse e responder, invertendo en sistemas resilientes de seguridade. Mañá xoves continuaremos no Carballiño coa baixada de temperaturas, sobre todo das mínimas. Mañá teremos 3 graus de mínima e 16 de máxima. Pola mañá teremos intervalos nubosos, igual que pola tarde en a parte central da xornada, pode que teñamos tamén precipitacións. En Ribadavia teremos maña tamén unha xornada moi similar con temperaturas máis frescas, 17º de máxima e 5 de mínima. Os ceos estarán tamén alternando nubes e claros e igualmente temos probabilidades de precipitacións na parte central da xornada. Eso sí, non serán tan importantes como as da esta fin de semana coa borrasca Lola. Se chove, será choiva moi liseira. Aquí rematamos o informativo. Para seguir coñecendo todo o que acontece nos concellos da nosa contorna, poden achegarse ata nosa página de Facebook ou ata nosa web www.badalnovas.com. Que pasen unha moi boa noite, como sempre, e volvemos mañá.